En capítulo municipal achegámonos a varias solicitudes de subvención. Hoxe xuntábase a Xunta de Goberno do Concello da Estrada e solicitan da Xunta de Galicia subvencións para distintos traballos, entre eles o arranxo da praza de Abastos. O Goberno estradense presentará unha solicitude de subvención á Consellería de Presidencia da Xunta de Galicia para a realización dun proxecto de rehabilitación e reestruturación do mercado de Abastos. A proposta foi aprobada hoxe como punto fora da orde do día na Xunta de Goberno. A achega que se solicita é para, basicamente, remodelar todo o que é a Praza de Abastos, xa que se atopa nunhas condicións de deterioro moi evidentes. Así, recóllese a necesidade de efectuar reformas en diversos aspectos, como a instalación, as circulacións, os accesos, o aspecto exterior, a protección fronte á humidade e demais. O edificio, que foi realizado nos anos 80, precisa dunha actuación complexa e completa, que modernice tanto o seu aspecto externo como as instalacións e os servicios. O conxunto do proxecto tería un orzamento previsto de algo máis de 560.000 euros, repartidos en 5 anualidades, dos que o Concello faríase cargo do 20%. A actuación dependerá, evidentemente, de que a Xunta acepte o proxecto e facilite os fondos necesarios para a súa execución. Por outro lado, o Concello da Estrada tamén aprobaba hoxe na Xunta de Goberno solicitar unha subvención á Xunta para a remodelación de 4 parques infantís e da Praza da Constitución. A proposta do Goberno estradense contempla actuacións nos parques infantís do Colexio de Oca, no recinto das Escolas Unitarias de Santeles, nos xardíns municipais e no Parque Infantil da Avenida de Santiago. Tamén se pretende actuar na Praza da Constitución fronte ao edificio consistorial. O orzamento total das actuacións ascendería a aproximadamente 95.000 euros, dos que o Concello tería que asumir o 20% como mínimo.